Vou ler uns cantos poemas contidos no long play, editado por Xerais en 2017, tamén despois en 2018. Vou recitar un poema, xa teño recitado moitas veces por aí de xeito moi diverso, e quero ya dedicar pois ao Darío Xoán Cabana. A miña terra, a nosa terra. A miña terra é un carreiro gastado. A miña terra é un pai que morreu. A miña terra é non estar ao teu lado. A miña terra é un laio que é meu. A miña terra é sempre fora de xogo. A miña terra é unha autovía a Madrid. A miña terra é o mar no que afogo. A miña terra é estar lonxe de ti. A miña terra é perder os de sempre. A miña terra é ese carro sen bois. A miña terra é unha morte silente. A miña terra descarrila en Angrois. A miña terra é aquel pobre demo. A miña terra non sabe soñar. A miña terra é o soño que temo. A miña terra é unha illa sen mar. A miña terra é perder os amigos. A miña terra é facerme maior. A miña terra é non crer no que digo. A miña terra é non ser o mellor. A miña terra castiga os estetas. A miña terra prefire esquecer. A miña terra está nas cunetas. A miña terra non quere saber. A miña terra é mirarse no embigo. A miña terra é unha morte fatal. A miña terra vai sempre comigo. A miña terra é siniestro total. A miña terra é miope suicida. A miña terra non soubo nacer. A miña terra é unha musa espida. A miña terra aínda está por facer. A miña terra é cela sen muros. A miña terra non sabe a canción. A miña terra son anos escuros. A miña terra repite a oración. A miña terra é faltarme as palabras. A miña terra é rabia e saber. A miña terra é temer que non abras. A miña terra é ser ou non ser. A nosa terra é un verso perdido. A nosa terra é unha horta sen fin. A nosa terra é a fogo e zunido. A nosa terra é a que berra por min. A nosa terra é mirar ao outro lado. A nosa terra é un perpetuo roubar. A nosa terra é aquel preso fugado. A nosa terra adormece nun bar. A nosa terra é a terra galega. A nosa terra, Darío, xa foi sempre así. A nosa terra é lenda chairega, onde o ceo é sempre gris. O baixo resoa dentro do teu peito. Renace a túa forza entre os restos da dor e debúxanse os camiños por entre o lume das fogueiras. Non precisas máis ca seguir na mentres aínda quede tempo, firme de a cabalo da sombra, do medo que envelena os soños. Este titúlase O berce da area, Alepo. Adicámosllo a todas as persoas que neste momento se debaten entre a vida e a morte, pois nas azoteas máis tristes do noso mundo, especialmente a todas aquelas refuxiadas e refuxiados. Se a distancia silenciosa con que mastigamos a dor non era un inferno máis á hora das noticias, se a fame e o horror non atravesaron a pé as vastas chairas da dignidade na inmensidade da sombra, se foi espellismo, aquel home co seu fillo ao lombo na chuvia, pola encrucillada da vergoña onde choraban as estrelas, se non eran lúcida verdade as pantasmas en forma de muller facendo cola nas ruínas dun mercado, selados os seus beizos mudos co escuro carmín da fronteira, se o abaneo do bambán no xardín non agochaba o ruido de cadeas que anuncia o pasar dos condenados, se o fume interminable de chemineas no deserto dos tellados da tarde non anunciou os trens que partían cara a ningures atrás da montaña, se a esperanza nunca corricou nos pés dunha nena ao pé da pedra omella camiño do zoco, se das noras de ama xamais manou auga cristalina que bañaba o desexo ao sol dos corpos no Éufrates, se nas pedras do teatro de Bosra nunca escintilou a voz de Ulises nacendo a traxedia de Homero, se era mentira o canto oitavo e que os deuses tecen desgrazas para que as xeracións futuras non lles falten tristezas que cantar, se non é certa a palabra, se das paredes de Damasco non naceron versos de area escritos pola man de Simbad ao partir, se só eu imaxinei remotas dores nos inocentes berros das crianzas á hora dos recreos aquí nas escolas, se a máquina era inocente, como puro o dedo que preme a tecla invisible o recitado da hipnose, co seu viviremos sempre e que o mundo non ten valor, se a nosa derrota máis plena non foi quen nutriu a miseria e o afogo dos nosos irmãos, das nosas irmás e das crianzas, Se non foi a nosa indiferenza a que fixo tremelicar os seus corpos agonizando entre as lanzas da cegueira. Se non foi certo nada, e nada foi certo nunca, quen era entón o neno que adormeceu para sempre no seu berce de area, soliño, ao pé do mar? Este titúlase Terrachá 1936. Non é case un poema, son poemas que non o pretenden, cousas que lle escoito a miña avoa Dedicación, a quen lle adico o poema, obviamente. A min, de pequeniña, gustaba ir á escola. A algún irmão meu non, pero a min sí. De pequeniña, gustaba ir á escola. Pero ás veces non podías. E chovía e ia frío e tiñas que ir coas vacas. E facías toda clase de traballos. E logo volvías. Cada vez que me acordo, algúns irmãos meus non, pero a min sí. A min de pequeniña gustaba ir á escola. Ben, vou ler un fragmento moi breve dunha novela inédita, A Gruta da Torre, que aparecerá en Xerais en outono de 2022, A Gruta da Torre, e que recibiu o premio Agustín Fernández Paz de narrativa infantil e xuvenil. Marquiños e Cuquita. Xa había o Portovello ao fondo da estrada. Aparecería o seu chamado ou non querería volver saber nada logo de todas as cámaras? Cruzara a toda velocidade a rúa de San Roque e logo xirara polo cine en dirección ao cuartel vello, tomando con cuidado as curvas da baixada ao Peirao. A xente andaba a esa hora xa nos viños ou ceando e a meirande parte das lanchas estaban amarradas xa. Marquiños reduciu a velocidade ao aproximarse á esplanada que descendía ata a praia dos Bloques. Baixou da bicicleta. Seu pai contáralle moitas veces que o mar non regalaba nada. Só correspondía a cada quen co que merecía. E dixéralle que sempre había algo no mar que nos pertencía dende sempre. Moitos pasaban a vida sen descubrilo e sen merecelo. Algúns outros encontraban máis do que buscaban, e outros só encontraban a morte por perderenlle o respeto. Só uns poucos vivían de verdade nel. En ese caso, tamén era probable que o mar os levase, para sempre e sen avisalos antes. O Marquiños nada sabía dos miles de quilómetros que probablemente percorrera aquela foca dende os mares do norte, nin das tristezas que tería pasado logo de perderse do seu grupo por enredar con calquera peixe rechamante ata se decatar de que estaba soa na inmensidade do mar. É probable tamén que sorteara moitos perigos antes de chegar ás augas algo máis quentes do Cantábrico. Aquela pequena cría de foca tería aprendido a guiarse polas estrelas na súa loita pola supervivencia. E sentíndose a salvo dos perigos do mar aberto no interior da ría e demasiado lonxe da casa como para volver, tería sentido nalgún momento a presenza do Marquiños, aburrido á beira do mar, termando da cana no Porto Vello, a primeira tarde que se coñeceran. O neno sentira daquela uns extraños golpes na auga que lle fixeron sospeitar que tal vez unha robaliza tivese picado o anzol. Pero non era o que se acostumaba a pescar sentado alí. Para iso había que ir na barca e botarlle horas de verdade, como a cando ía co seu pai polo medio da ría, moito antes de que morrera no mar, había xa 3 anos. Entón, fora cando vira asomar e erguera de contado, asustado con que fose outro tipo de peixe ou un gran depredador. Que era aquilo? Deu un salto cara atrás e viu que aquel bulto escuro se achegaba á pedra do Peirao. Entón o Marcos concentrara a súa vista na pedra e fixera o silencio. Asomaron do borde uns ollos brancos e redondos no medio dunha pel gris escura, lisa e con pequenas pintas negras. De súpeto un chimpo e velaía estaba. A foca e o neno miráronse o un ao outro, como agardando que alguén os distribuíra en equipos. A mirada limpa do Marcos observaba con curiosidade aqueles ollos que o interrogaban, como querendo seren entendidos e escoitados. O neno decidírase a dar un paso e logo outro despois. Ao sentilo camiñar, a foca inclinou a cabeza contra o chan e deslizouse movendo lixeiramente o resto do corpo. Aqueles ollos pareceran ao neno uns ollos bos, como a quen descubre a mirada dunha nova amiga. Fora natural, O neno axeonllárase e arrastrara con coidado as pernas, buscando achegarse máis e máis ao animaliño. A foca uliscou os seus xeonllos, pasando o bigote polas súas pernas e facéndolle pequenas cóxegas. O neno vira algo naqueles ollos que agora o observaban como pedindo perdón. Pero perdón polo qué? Entón sucedeu. O Marcos abrira os brazos falándolle polo baixo a aquela foca, como se a coñecese de sempre. "Que che pasa, oh, Cuquita?", dixéralle. A Cuquita contara o que puidera sen deixar de miralo. E o neno entendera. Aquela tarde quedaran abrazadiños un bo rato. Ninguén os vira no Porto Vello, pero eran amigos.